Vale, que nada, que estaba presentando a Chelo e aparte tamén Chelo tamén é directora, que está producindo ahora e dirixindo Valentina, e está producindo Unicorn Wars, que é unha coproducción con Francia, e por aí falaremos desto. Onte ou antes de onte tivemos aí unha conversación na que nos contaba que en animación ou coproduces, non? E isto tamén é interesante que logo nos conte. E Felipe Laje é o produtor de Feitum Films, ten títulos como Todos vos sodes capitáns, que gañou unha quincena de realizadores de Cannes, igualmente con Mimosas, que tamén as dúas dirixidas por Oliver Laxe, ganou o premio da Semana da Crítica. E esta última, Mimosas, foi unha coproducción con Francia, logo nos dará el os detalles. E agora mesmo está desenvolvendo outra produción tamén empezando a negociar unha coproducción con Francia, se non me equivoco, non? Sí. Tal e como nos plantexamos esta charla de Francia, a mí me fai moita gracia e é moi divertido que lle puxéramos a Terra Prometida, porque tal cual, non? E cando pensamos en coproducción, aquí todo o mundo ten aí como na cabeza a Francia, e comentábamos que que hai moitas razóns para coproducir, todo o tema cultural, de aprendizaxe, de tal, pero unha das patas fundamentais que coproducimos en búsqueda de financiamento, non? Entón, podemos, se queredes arrancar esta parte de Francia, na que iredes intervindo os dous, como quedamos así, pois sobre as opcións de financiamento en Francia, que son múltiples e variadas, non? Vale, queres empezar ti, Chelo? Bueno, a min antes non sei se non puiden estar atenta a todas as anteriores charlas porque, bueno, é complicado estar a todas con todo que temos en riba. Entón, o que non sei é se se falou a fondo un pouco sobre cales son os motivos para coproducir e, sobre todo, que temos que buscar nos nosos coprodutores, porque a mí eso sí que me parece absolutamente moi importante, precisamente porque a experiencia, non? Cando xa levamos anos en coproducións e coproducións, ainda que señan nacionais, pero máis complicadas son as internacionais, e saber de verdade buscar quen pode ser o teu coproductor, non solamente en que país, non? Porque tamén é importante saber en que país tes que buscalo, senón tamén pois eso, elexir o teu compañeiro, porque sí que é certo que unha coproducción é como un casamento do que non te podes divorciar porque as consecuencias son desastrosas, poderían ser moi desastrosas, e entón é moi importante. E de cara a xente máis nova que se está iniciando, creo que tedes que buscar sempre, hai que buscar sempre un coprodutor que de verdade nos necesite. Porque Francia, precisamente, que é un país, é o país europeo por excelencia en donde teñen todos, queremos que haxa un CNC nos nosos países, todos aspiramos a que haxa un país que atenda tantísimas, que atenda a cultura e, por suposto, audiovisual como atenden eles, non? Pero, evidentemente, precisamente porque é un país que conta con moitísimos recursos, tamén é o país que quizáis menos nos precisa, non? Entón, temos que buscar un bo coprodutor que se implique no proxecto de verdade dunha maneira real e definir moi ben desde o primeiro momento pois as parcerías, non? Os traballos a realizar cada un para que despois non haxa problemas porque ante, de repente, algo que ibas facer ti, eu digo, sobre todo no caso da animación, non? Que é onde teño máis experiencia, e que de repente queiras cambiar algo, pois ese cambio, a mellor, te pode supoñer pois un latigazo no teu orzamento que te deixa temblando, non? E tamén unha cousa que eu considero que é moi importante son as diferencias salariais, non? Cando coproduces cun país onde, como é o caso de Francia, onde os salarios son
doble ou 2 veces e medio o salario do mesmo profesional facendo exactamente o mesmo traballo que aquí, pois eso tamén é unha complicación máis, non? E hai que entendelo así. Nas producións de animación son longas, son meses de traballo conxuntamente, os animadores e os equipos das diferentes partes da animación están en contacto e en algún momento, pois bueno, pois se ti sabes que o que está ao outro lado por facer o mesmo que a ti cobra 2 veces e media máis, pois dis, bueno, pois que o faga el, non? E esas cousas hai que cuidalas moito, hai que manter os equipos durante moito tempo, que entendan que moitas veces os equipos pois non entenden moito de financiación nin desas cousas, o único que entenden é que lles está caendo a eles facer un traballo, en fin, son pequenas sutilezas, pero que xurden e que enturbian o proceso. Polo tanto, hai que ter en conta moitísimas cousas e non somente a decir, bueno, en Francia hai cartos, vamos a por eles, que seguramente lles vai interesar. Bueno, e tamén que a hora de, niso que estás dicindo, a hora de facer o orzamento, estás pedindo uns cartos en Francia, pero tens que ter en conta que en determinadas partidas tens que duplicar o gasto. Non, claro, tens que saber que ti vas dar, eles van facer a mitade que ti coa mesma participación. E eso tamén hai que telo en conta. O sea, o que aquí costa 10, ali costa 20 ou 25. Polo tanto, pois, esa tamén, e sobre todo, se ti és o maioritario que desenvolves o proxecto, que o levantas, o que costa tanto, e de repente ver que a eles, por un 25%, estás deixando de traballo, pois teñen un 50% de participación na película. E iso tamén hai que chegar a acordos aí, non? Para bueno, pois para mellor distribuir traballo e non tanto os custes, e non é, por eso é moi necesario que o coprodutor nos necesite e interese moito o proxecto, porque senón é moi difícil, non? Chegar a facer estes pactos. Felipe, te deixo, perdón. Sí, creo que o que dices de que nos necesite, ¿no? Que necesite o proxecto, eso moi interesante. Ao nivel que ti dice, tamén ao nivel de implicación tamén, ¿no? É dicir, se realmente o proxecto non deixa de ser un máis que pasa por aí, ¿no? Eu creo que tocaremos o tema tamén de como se entra moitas veces en Francia en proxectos, ¿no? Se non hai ese nivel de implicación preciso e suficiente para o proxecto, pois vamos a ser un máis e realmente a coproducción vai a ser un freno máis que unha aceleración, non? Eu estou moi de acordo o que falaron antes tanto Paula como Xavi, non? De desromantizar o tema das coproduccións. Estes dous feitos, o que dixo o Chelo e o que estou dicindo eu agora, realmente danse non poucas veces e son completamente, pois, a ser conscientes delos para evitalo totalmente, non? O tema dos custos é moi importante tamén, xa non simplemente que costa máis e tal, senón que algúns dos fondos franceses nos van a obligar, franceses ou tamén outros países, eu creo que sobre todo en Alemania isto sucede, non? Ou en Bélxica tamén, que xa non é simplemente que te van a dar unha cantidade X para gastar, para poder investir no proxecto, senón que te van a obligar a facer gasto no seu territorio. Ese sobregasto que eles te poden chegar a obligar a facer, evidentemente non o mesmo gasto que facelo aquí. Unha cousa... De todas formas, hai fondos que non o requiren. Non, evidentemente, sí. Hai que telo en consideración. Hai que telo en consideración. En Francia podería as vías de financiación máis claras que se podería ter para o cinema de autor son a nivel nacional a axuda aos cinemas do mundo e despois os fondos regionais, non? No caso dos fondos regionais, sí que as obrigatoriedades antes estaban máis deseñados para que a xente rodase na rexión. Hoxe en día, algúns deles incluso aceptan que isto non suceda, pero sí que precisan
un nivel de gasto moitas veces importante nesa propia rexión. E novamente, como dixo Chelo, hai que ter cuidadiño porque son custos moito máis elevados e, como dice ela tamén, a comparación, bueno, no caso pois, na imaxe real, estamos a falar de rodaxes, digamos, o proceso pode ser máis corto, pero na animación entendo completamente que en procesos longos pois as comparativas se poden volver rapidamente odiosas, non? E o que decía antes, Chelo, de buscar un coproductor ou unha coproductora que te precise. No caso de Francia, comentábamos outro día, o tema da importancia do guión e da captación de talento estranxeiro e tal. Que creedes vos? Porque de feito hai coproduccións con Francia, non? De feito, entón, eles que a priori financieramente non nos necesitan, casi a ninguén, pero a nós non. Que creedes vos que temos nos que aportar e a que lle daríades prioridade a hora de enfrentarvos a buscar un coproductor francés? Bueno, eles buscan a cousa máis importante que eles buscan é talento, realmente, é dicir, xa non simplemente o que teñen, o que poden ter na casa, a xente coa que traballen, a xente que poda estar na súa rexión, no seu país, senón si que teñen esa curiosidade de captar talento pois doutros territorios, non? Eso é o que realmente sinto eu cando tratas de despertar o seu interese para unha potencial coproducción e o consegues, non? Sí, fundamentalmente. Os franceses son, de verdade, eles son, bueno, pues casi os inventores de cine, como decía Felipe tamén, a cultura para eles é unha cuestión de Estado e non teñen ningún problema en nacionalizar a quen sexa francés e se realmente é unha persoa destacada dentro do mundo das artes, non? E precisamente por eso, por exemplo, unha das cousas que eu máis admiro, non, de Francia é a cantidade de axudas que hai para desenvolvemento de proxectos e para xa de buscar axudas hasta para desenvolvemento de curtas, non? Que é increíble. Pero para axudas da curtas hai incluso moitísimos, en axudas antes da produción, axudas durante a produción, axudas a postproducción, eso é cortametraxe, porque para eles é absolutamente imprescindible construir redes de produtores que aposten polo talento e deixan nas súas mans, porque o diñeiro do cine, como de alguna maneira volve ao cine, pois fondos para que poidan estar desenvolvendo varios proxectos que despois esas curtas, pois con eses mesmos directores, pois fagan tamén longas, pero eso é a súa aposta. O que buscan moitísimo e o que apoian é o talento. E ese talento está noutra parte do mundo, pois non hai ningún problema con apoialo. Eso sí, eles poñen tamén as reglas de xogo, claro. E comentábamos, facemos todo o rato, digo para a xente que nos están vendo, facemos todo o rato como referencias a unha conversación previa, pero de todas formas, as referencias que fagamos os vamos a volver a comentar, son cosas que comentamos nas sesións preparatorias, digamos. Quería comentar tamén o que falábamos de que da importancia do guión, non? En Francia, quero dicir, hai outros diante de outros coprodutores ou de outra xente, a parte visual ao mellor pode pesar máis ou quen sexa o director ou tal, non? Pero o comentabades vos a importancia especial que en Francia se lle dá a ter un bo guión. Sí, xa non é a parte visual, senón que, de feito, antes, novamente, Paula e Xavi falaron un pouco do envoltorio, non? O envoltorio tamén é moi importante en Francia, pero se unha vez que abres o envoltorio, digamos, o guión que atopas dentro non un guión tremendamente sólido, as opcións de financiación en Francia son prácticamente nulas. É dicir, non os vas enganar con
con confeti, senón que realmente tens que ter algo moi sólido, se les lle dan tanto para o bo como para o malo tamén, porque existe tamén unha rigidez, unha certa dictadura do guión, ¿no? Pero as comisións de valoración, tanto en fondos como en televisións, lle dan pues iso, unha importancia capital á calidade do guión. Hai uns comités moi rigurosos tamén, eu creo que precisamente porque como teñen moitos fondos, pois tamén son moitísimos os proxectos que compiten en competencia, a verdade que é moi duro conseguilos, non é fácil. E desde o primeiro momento que fan, eu digo porque precisamente no meu eido da animación, para os autores que fan cine de animación é moi difícil escribir guións. Moito máis, un pouco como, quizáis, un pouco como os do documental, non? Que o guión se vai facendo sobre a marcha. E así, eles os guións os van case debuxando, non? E é como, e a medida que van traballando máis ese storyboard ou esa animática, pois o guión vai xurdindo. Entón, claro, o problema é que te tes que presentar a unhas axudas cun guión feito, escrito, non? E aí é onde a nós nos costa moitísimo traballalo e temos que investir moitísimo máis, por eso é tan complicado tamén levantar proxectos de animación, porque tes que investir moitísimo xa en debuxantes, en outro, non solamente o guionista ou o equipo de guionistas, interveñen moitos máis profesionais. Un proceso moi costoso, non? Digamos. Polo menos máis costoso, claro, se o queres facer ben, non? Falábamos tamén en cuanto que cousas hai que ter en conta a hora de lanzarse unha coproducción e que precaucións hai que ter, e comentábades o tema do reparto dos dereitos e do reparto dos territorios, ¿no? Que no caso de coproducción con Francia, pois claro, o territorio francés que se quedan eles como moi o que queremos todos. Sí, claro, eles consideran o territorio francés e ademais está especificado xa, e o CNC o ten clarísimo, non? Te di o territorio de Francia, o que é o país, non? Mais os territorios de ultramar, e que son, pois, todas as súas colonias, que realmente son, pois, Córcega, Guadalupe, Martinica, Guyana Francesa, Reunión, Polinesia, o archipiélago de Nova Caledonia, un montón, e todo eso, pois, o queren para eles tamén. E entón nos, falaba con Felipe, se pedimos tamén todos os territorios de fala castelán, pois imagínate, non? Podería, e entón aí é onde temos que xogar, non? Con esas negociacións, pero claro, como eles xa, evidente, o pon a propia CNC, que ti sabes que se coproduces con Francia, Francia non é só o país, non? Onde está París, sino todo Francia e territorios de ultramar. Sí, aí entra unha negociación que realmente ben complexa, non? É dicir, nós tamén, evidentemente, a vontade inicial que temos, non? A vontade inicial que existe en toda a coproducción, non? Que é a de conservar o teu territorio de orixe, non? Conservar eses dereitos, non? Eles xogan directamente ese xogo, non? De, vale, ti te quedas con España, eu me quedo con Francia, e o resto do mundo o vamos compartir en base a o investimento conseguido, o esforzo, o que se negocie, non? O vamos a repartir entre as dúas partes según a porcentaxe que acordemos, non? Vale, para o resto do mundo moi ben tamén nós como produtores, neste caso, falando de ser produtores principais, ¿no? Pues normal que nos quedemos o noso territorio, pero o gran elemento de discusión é o territorio francés, que é o territorio, en canto é o territorio máis atractivo, porque é onde realmente, pues, bueno, sí que existe un público que asiste de maneira regular e constante, un gran público
asiste ás salas e tamén o que pode ser a distribución noutras canles, como tamén a televisiva, non? É dicir, onde as opcións, o mellor mercado, polo menos para o cine de autor, pero creo que tamén para a animación, corríxeme se me equivoco, Chelo, Moito máis okay. para a animación. O mellor mercado é Francia, non? Entonces o teu produtor, claro, está dicindo, bueno, pois eu me quedo con Francia, non? E realmente esa, digamos que esa é a batalla, non? Que, polo menos no meu caso, na miña opinión, vai ser totalmente un tema de cal é o investimento do coproductor. Investimento o que vai a traer o proxecto, non? É dicir, ti se estás coproducindo, imaginadevos que o coprodutor francés pois, trae un 10, un 20% do financiamento do filme con Francia, bueno, esa é unha situación para eles idílica, é unha situación que tentan forzar continuamente, pero evidentemente é unha situación que nós non deberíamos de aceptar en ningún caso, non? Se estamos xa pois, en porcentaxes onde eles son maioritarios ou case maioritarios e que foron fundamentais para que o proxecto pois, saíse adelante, se financiase, pois, bueno, aí sí que podería ser unha situación máis aceptable de que se quedase co territorio, que como dice Chelo, o territorio non é simplemente Francia, senón que pode incluir, bueno, hasta partes de Suiza, de Bélxica, no? No noso caso, pues, bueno, inclúe Andorra e aí se queda e todos sabemos como funciona o mercado da distribución en España, no? Entonces, ese realmente, pues, un campo de batalla importante, porque tamén sucede unha cousa, é dicir, son pues bueno, durante esta mañá, ¿no? Se está falando de matrimonio, ¿no? Como coproducción. Bueno, os inicios sempre son fermosos tamén. E as promesas, sobre todo, ¿no? En que sentido? Bueno, pues empezamos a facer o plan de financiamento. Bueno, pues claro, o produtor francés, como ten moitas opcións de financiamento, novamente, como decía Chelo, ultra competitivas, pero, bueno, ten moitas opcións, entonces, bueno, pues mira, poderemos facer esta venta arte por 150.000 euros, conseguiremos do Cinema du Monde 180, igual a Rexón nos pon 300.000, un mínimo garantizado de distribución, etc. Entonces, claro, o plan de financiamento, polo menos da súa parte, non? Evidentemente vai depender da escala do proxecto, non? Pero é tremendamente atractivo e lles dá, de facto, xa un poder, aínda que non sexa máis que pois é un plan de financiamento, unhas opcións, como pode ser tamén o noso plan de financiamento, pero xa lles dá un poder, digamos, que aínda non teñen, non? É dicir, eu vou a ser... teño todas estas opcións, entonces aí que xa sobre ese plan de financiamento, cando se firman ou cando se negocian os acordos o acordo de coproducción, o contrato de coproducción, onde, digamos, claro, se basa, vale, pois, mira, un plan de financiamento, eu vou conseguir tanto, eu tanto, polo tanto, eu vou ter isto e ti vas a ter isto e o resto do mundo nos vamos a repartir deste xeito, non? Isto é o que comúnmente se fai. Eu aí sí que entraría pois, por aprendizaxe tamén, non? De, vale, na situación ideal, na que se cumplen totalmente os plans de financiamento, ok, chegaremos a este acordo, pero ter outros escenarios, porque moitas veces realmente non se cumplen. Porque precisamente eso, non? Poden ser proxectos fantásticos, pero realmente a competitividade é tan alta que pois en ocasións o financiamento non chega, pero realmente se teñen acordado unhas certas concesións de dereitos aos nosos coproductores que bueno, se poden volver moi injustas e moi lesivas para nós e a explotación do proxecto. De romantización total. No, romántico, o sea, esto es bueno, romántico no, esto é como amor aséptico, sabes? É dicir, quérote moito e tal, pero pechamos o acordo con abogados e todo clariño, tal, que tamén está ben porque así se evitan problemas futuros.
Sí, por eso digo, falo deso, de que a priori ter clarísimo o repartir moi ben os traballos e todo e con custes e non despois, mira, que isto me custa máis, entón, non, isto hai que deixalo a priori porque despois é moi complicado e pode... Sí. Hai unha cousa en Francia que funciona moi ben e que sempre, pois desde todas as asociacións de produtores tratamos de traer a España, onde eu creo que isto é unha situación bastante desastrosa e que non, a pesar de que pasa o tempo e insistimos, non se consegue cambiar, que é o número de convocatorias, ¿no? E realmente en Francia, tanto fondos como televisións poden estar en 3, 4 facilmente convocatorias anualmente, ¿no? O cal, bueno, é realmente moi beneficioso para os proxectos, incluso para os propios fondos e televisións, ¿no? Porque, bueno, que sucede en España? Pois normalmente é simplemente unha convocatoria anual, algunha máis no caso das televisións, non? E o que fai é que, pois, digamos que os anos son moi longos, xa non é que un ano sexan 12 meses, non? Senón que despois dunha convocatoria a un fondo, pois pasan 3 ou 4 meses entre que resolven e poden conceder a axuda. Estamos a falar de un ano e medio prácticamente, non? Polo tanto, se non ahora mesmo, pois que haxa unha convocatoria aberta e non te presentes a ela, estamos falando de que para ter realmente novas ou que suceda algo co teu proxecto, ese fondo vai a pasar case ano e medio, o cal é, en algúns casos, inaceptable. Isto que provoca? Pois o que sabemos un pouco todos, no? Que moitas veces chegas a un fondo a presentarte, pois, ao límite é decir, pois, que o proxecto pois, aínda non está preparado de todo, no? Ou incluso con certas deficiencias, no? Isto creo que influe negativamente, evidentemente, na vida no noso proxecto e eu creo que tamén na calidade en xeral dos proxectos existentes e tamén, pois, digamos que vamos saltando ás veces, no? Se saltan ás veces etapas de maduración, no? O modelo francés de ter, como digo, 4 convocatorias, pois, bueno, pedir para España ou Galicia 4 convocatorias de repente igual sería moito, pero, bueno, polo menos ter 2 ou 3, no? O que permite que realmente ti te presentes ao fondo ou á televisión cando esteas listo. Cando o proxecto estea listo, estea suficientemente maduro para, pois, entrar dentro desa competencia, no? Eso novamente é unha diferencia competitiva porque moitas veces aquí xa non estamos a falar de cartos, evidentemente hai que poñer comisións, bueno, un certo traballo, no? Pero non estamos a falar de cartos de que se aumenten as partidas, cousa que indudablemente se debería de facer, no? Pero de dividir polo menos, pois, se temos pois, un fondo de, non sei, por decirlo, de 5 millóns de euros, pois facer 2 convocatorias de 2,5 millóns. Eu creo que, como sempre, no? Copiar dos veciños o que fan ben, adoptalo aquí, eu creo que esta podería ser totalmente unha delas. Pois mira, de copiar dos veciños xusto, vos quería preguntar, igual un pouco para cerrar, nos quedan aí como 10 minutos, 12 e tal. É verdade que de momento aquí, o sea, que decir, bueno, a coproducción aquí é algo que está sucedendo cada vez máis, non? Pero que pasos, máis que falar de que frenos atopamos no camiño, gustaría preguntarvos que necesitamos para fomentar máis e mellores coproducións, non? Porque ás veces, pois Fosco antes decía que conseguiu a coproducción en Alemania e tardou 2 anos en conseguir en España. Entón, que pasos teríamos que dar aquí para fomentar a coproducción? Eu diría, a mí me parece absolutamente, e creo que eso incluso nas universidades ou nas escolas de formación habería que fomentar moitísimo, moitísimo, e sair afora. O sea,
Teñas ou non teñas proxecto, unha das cousas que a mí me parecen fundamentales e aparte que os galegos, non, que levamos no ADN o de sair fora ou de emigrar, pois isto se trata simplemente de ir a botar un ollo, de perder o medo tamén a idioma, a non saber falar, non pasa nada, sempre hai recursos para entenderte, e ir aos mercados. Claro, hai mercados, ademais, de todos os tamaños e quizáis para empezar a mellor ir a un máis pequeno, e aos festivais, sempre digo que tamén os festivais que levan, casi todos os grandes festivais levan para ello un mercado, non? Pero, por exemplo, agora está a Berlinale e está o FM, e a mí me parece que Berlín é un sitio, ademais, que dentro, o sea, é moitísimo máis pequeno que o marché de Mifa, de Cannes, e paga a pena, hai que ir. Hai que ir porque é a maneira de aprender, de ver como fan, e preguntar, non deixar de preguntar. Os que levamos máis tempo, pois, pero todos tivemos unha primeira vez que estábamos perdidos, e, por sorte, contamos agora, ademais, a Gadic ten as mesas que tamén pon, non? Para en nos mercados máis importantes está, co cal ali te vas a encontrar con colegas galegos, xa, para empezar, e bueno, tamén o ICA, non? Está presente cos seus espacios, e tamén te encontras con moitísimos colegas de toda España, e empezas a coñecer e preguntar aos que é a única maneira, non? Para non cometer erros, teño este proxecto, que crees que... E estou segura de que a mí me preguntan moitas veces e eu, bueno, pois falo da miña experiencia e do que quizáis se tivese un proxecto como ese faría, non? E iso é fundamental. Aínda que non teñas un proxecto, se tes a posibilidade, vai a un mercado e non deixe ir. Eu recordo cando eu empecé, a mí me decía un produtor deste país moi coñecido que decía, se non estás, non existes. E iso é así. Hai que estar, hai que deixarse ver e de repente, pois te das conta. No noso caso, por exemplo, en animación, temos un mercado que é o máis importante de Europa, que é o Cartoon, que se celebran 2 grandes mercados, un para cine, o Cartoon Movie, que é agora en marzo, e outro para series de televisión, para, produtos televisivos, que é o Cartoon Forum, que é en setembro. Desde hai máis de, non sei cantos anos, esta edición debe ser máis de 30 anos, non? Se está celebrando. O mundo da animación é máis pequeno, cando chegas por primeira vez, pois coñeces a 4, aos teus colegas de aquí do país, e de repente pois xa empezas a coñecer a máis xente. É un escaparate, os mercados son escaparates fantásticos para ver o que se está facendo. En toda Europa, polo menos, non? E iso, bueno, e de repente ti crees que a mellor tes unha idea fantástica e de repente te encontras con ela xa feita, ademais, non? Entón, por iso hai que ir a mercados e hai que ir a festivais. Sí, do noso lado dos productores, o tema do idioma é fundamental. Nese sentido, o inglés é a lingua franca. É verdade que despois, como comentaban compañeiros, se coproducir con países, se por exemplo temos unha segunda ou terceira lingua, pero tamén a posibilidade de Portugal, ou en Latinoamérica, xente coa que compartimos idiomas ou outros idiomas, pois no meu caso que falo francés, por é verdade que se dá máis opcións, máis facilidade realmente, pero o inglés é o básico, é fundamental e hai que aprendelo, e xa non estamos a falar de dominalo completamente, pero hai que ter a capacidade e tamén o certo coraxe. Eu creo que hai que botarlle peito e tirar para diante tamén de manter unha conversa. Realmente, cando te atopas nos mercados, moita xente está na mesma situación que a ti, é dicir, o inglés é o idioma de comunicación, pero non é un idioma que se teña tan dominado, e realmente pola nosa cultura e idiosincrasia sí que lle temos certo medo a empregalo, porque non empregamos perfectamente, pero bueno, ves que, digamos que unha vez que te vas soltando, ves que o resto tamén comete os mesmos errores e que realmente que non pasa nada, O sea,
Isto, digamos que calquera lingüista estaría horrorizado do que acabo de decir, No, ¿no? Pero as cousas, é así, é así. as cousas, pois... Hai que perder o medo a falar. E a partir de Efectivamente, sí, perder o medo creo que é realmente o máis importante, porque despois as cousas en concatenación pois vanse dando, non? Vas mellorando a túa expresión, vas perdendo medo, vas escoitando máis, falando con máis xente, polo tanto, novamente mellorando, etcétera, non? Isto pola nosa banda. Evidentemente tamén a formación, cada vez incluso tivemos algunhas aquí en Galicia, ¿no? Algunhas cousas con respecto a EAVE, o Torino Filá, bueno, as formacións tamén de coproducción a nivel europeo, hai algunhas cousas que son fantásticas e incluso moitas veces pois hai acceso a material online gratuito ou deixan abertas algunhas sesións, pois, bueno, estar curioso de estar continuamente pois aprendendo, escoitando experiencias, escoitando opcións e demais, non? Eso pola nosa parte. Pola parte das administracións, pois, bueno, realmente hai un problema grandísimo, non? Que se está a tratar de corrixir moi tarde, e veremos como, non? Pero é a falta de reciprocidade, é dicir, que é a reciprocidade? Pois, se estamos esperando que Francia, que Alemania, que Dinamarca, que Suecia, máis países, non? Apoyen os nosos proxectos, realmente eses países o que están esperando é que España apoie tamén algúns dos seus, non? E esta reciprocidade pola inexistencia en España, pues a día de hoxe só hai en Cataluña desde o ano pasado. Veremos este ano, pues, dunha vez conseguimos telo tamén en Galicia, non? O tema da financiación para a coproducción minoritaria, que realmente é como, pues eso, ti pretendes que eu te apoie, pero ti a nos nunca nos vas a apoiar, non? Esa reciprocidade realmente nos penaliza cando nos valoran os proxectos por aí fora, non? E a outra parte é a da burocracia, realmente que te aproben unha coproducción no ICA é un proceso bastante penible, lento e nada, moi pouco eficaz. Dous aspectos realmente, un deles é pois, novamente estar obrigados a utilizar o formato de orzamento promocionado polo ICA, ¿no? Este modelo de orzamento que é un desastre tamén que non se consegue corrixir. E por outra banda tamén está o tema do idioma, ¿no? De que realmente tes que traducir a coma ata do último contrato, ¿no? Sexa cal sexa o idioma, ¿no? Se me fai como moi extraño, pois tamén, ¿no? Que non exista pois xente no ICA, ou que teñen acceso pois a xente que realmente que controle de idiomas para evitar que ter que facer este exercicio tan, non sei, me parece burocrático e inútil, que é facer unha traducción de contratos nos casos de moitísimas páxinas, non? Novamente, estes dous elementos son temas de vontade, non? É dicir, non basta decir con que queremos que coproduzca a xente, senón que realmente pois hai que fomentalo, non? Bueno, no meu caso, só decir que a parte coincido completamente co que di Felipe, e que en animación moitas veces, bueno, pois precisamente asistindo a mercados, acabas facendo boas relacións e de repente a mí me teñen chegado, pois mira, sin ir máis longe, non sei se vos recordades o documental animado Buzz with Bashir, que gañou un Oscar, e que eu recordo que necesitaban, tiñan un gap de 50.000 euros. E eu non fun capaz de levantar 50.000 euros aquí para ese, e me parecía un proxecto maravilloso, creía nel, non fun capaz de levantar aquí 50.000 euros para ese proxecto, porque efectivamente non reunía ningún dos requisitos para poder coproducilo, non? E eu non teño 50.000 euros así que me sobren para poder facelo, por desgracia, non? E bueno, pois ao final, fíxate, porque desde logo te cambia moito a vida cando ti o sea,
as produtoras que teñen unha, bueno, cada vez máis, non? O historial das produtoras pesa moitísimo a todos os niveis para conseguir axudas tamén. E, evidentemente, pois, ter un Óscar no teu historial, pois, desde logo, igual que, como decía Felipe tamén, o seña, cando estás en Cannes, cando tes unha selección en Cannes ou un premio en Cannes, pois, evidentemente, calquera vai querer coproducir contigo. Tes moitísimo máis fácil, non? Sí, sí, totalmente, pero de todas maneras non desanimaría os que non quen estea empezando ou que non teña un currículum tan importante, porque realmente pues, o talento existe e o triunfo está Claro, a porta da volta. Pero precisamente, pero senón non, ao contrario, non quería para nada desanimar, sino que No, sei, precisamente estaba complementando. para unha produtora pequena, estar de produtor principal nunha produtora que empeza é moi complicado, pero se lle dan a posibilidade de participar, pois eso, nun 15% ou nun 10% nunha coproducción internacional con 3-4 países, polo tanto, cun 10% ti podes participar, e facer un traballo, facer o color desta parte da animación, pois vale. E iso te supón estar metido nese proxecto, esa experiencia xa de coproducción, te aporta un montón de cousas, non? E non é a responsabilidade de liderar ti unha produción. Totalmente. Eso é certo, sí. O sea, aprendizaxe e tamén xa que demostras desta maneira podes demostrar o olfato, que realmente é a parte máis importante como productor, non? A capacidade que teña un para identificar o talento, para identificar onde están os vos proxectos, non? Concordo completamente, sí. E que pena que non sucedera e tal. Pois sí, de verdad, foi unha pena. Claro, hai moitos anos disto, non? Porque vale decir de ser do ano 2000 e pouco, 2008, 2006, por aí. Pero sí, me pareceu, porque me parecía unha aposta arriscada, pero moi interesante, non? Deste director e bueno, pois estiven como tola buscando por todas partes, de verdad. Sí, xa para, se me deixa de rematar, simplemente conto un caso noso, que é un documental que coproducimos con Líbano e con Alemanha, para o que foi, de feito, é un documental sobre unha personaxe, sobre unha persoa que leva vivindo en España pois case 40 anos. Parte do documental se rodou en España tamén, e foi imposible, xa non que fose posible, tampouco sabíamos que iba a ser tan complexo, tan complicado atopar financiación en España, que tampouco a buscamos moito. Bueno, pois ese filme, de todas maneiras, participamos na súa coproducción, obtivemos financiación por outras vías noutros países, e hoxe en día está na Berlinale, non? Foi onde se anunciou, chamase A Guerra de Miguel, e, bueno, novamente, non? Outro filme, neste caso sí que teña un certo porcentaxe, non? Pero outra experiencia que parece que se vai a demostrar como positiva, un bo filme que está nun sitio xa moi importante, no que pois, España, pois, en principio non ten mecanismos ou lle ensina as costas, non? O cal non, bueno, se foramos máis, pois eso, evidentemente, o sea, aquí o que se trata é ter vos proxectos, ter vos filmes para o desenvolvemento da nosa cinematografía, non? Tanto a nivel regional como a nivel nacional, e realmente ás veces parece que estamos ao contrario, non? A deixar pasar os vos proxectos, cousa que non debería pasar. Tanto os vos proxectos como o talento, como tamén os vos produtores. Pois me parece unha conclusión perfecta para esta parte de Francia. E, bueno... Eu sempre digo, Felipe, que os verdadeiros artistas somos os produtores. Bueno, porque sí, o sea, levantar a financiación é puro arte, el arte de financiar unha sí. película. No, temos o noso e tal. Quería darvos as grazas aos dous, e tamén a Gabi por darme oportunidade das conversas previas que tivemos, que para mí foron moi ilustrosas, e de coñecer un pouco máis, e deixamos paso aos seguintes. Moitas grazas. Moitas gracias Hasta tamén. logo. Chao, Chelo.